Lugo xa quenta motores para unha nova edición do Rally San Froilán. 41 anos dunha proba emblemática organizada pola Escudería Miño, e que de onde venres reunirá a máis de 100 pilotos. É un evento xa histórico e que todos os aficionados ao motor teñen marcado no seu calendario. O Goberno Provincial achega 30.000 euros para a realización dunha proba con acento lucense, que terá como principal novidade un aumento das escuderías participantes. Temos alrededor de 30 equipos máis en canto xa a competición, non? Aunque está decidido o Campeonato Galego, pois está a victoria moi aberta con algún equipo lucense que pode estar aí diante e poder ganar o rally. O Rally San Froilán pasará polos concellos de Lugo, Outeiro de Rei, Pol, Meira e Friol. Tramos espectaculares onde a climatoloxía será a chave. Vehículos que percorrerán un total de 379 kilómetros e con eles agárdanse máis de 40.000 afeccionados ao mundo do motor. Como responsable dos esforzos e corpos de seguridade do Estado, quero aproveitar tamén a ocasión para facer un chamamento tanto aos pilotos, pero en especial o público que asista a proba, pois para que seixa moi respetuoso con todas as señales e que respeten as indicacións que lle fai o personal de seguridade para que non teñamos que lamentar ningún incidente no desarrollo da proba. A partir de mañá, un dispositivo con máis de 400 persoas traballará para garantir un dos pilares fundamentais da proba. Estamos ante un evento deportivo de primeiro nivel e, ademais, porque posibilita que moitas persoas se cheguen a Lugo. A mañá do venres será o turno das verificacións no polígono das Gándaras. O pistoletazo de saída do Rally San Froilán será ás 8 da tarde, coa presentación das escuderías na Praza Maior. Os motores ruxirán dende primeira hora do sábado, con dous tramos pola mañá e dous pola tarde, onde se poderá disfrutar do mellor automobilismo galego e nacional.